motivo da convocatoria, coincidindo coa apertura do ano judicial en Galiza, manifestar a nosa repulsa a situación dos servicios públicos, en particular da xustiza, co desmantelamento dun servicio esencial como é a xustiza, ¿no? A falta de infraestructuras, a falta de medios materiais, persoais, de todo que leva consigo, ¿no? Empezamos pola a privatización do rexistro civil, a lei de taxas, outras medidas que o único que levan é a lanchar a xustiza do cidadán, que cada vez ten máis dificultades para poder acceder á xustiza en forma gratuita. En canto aos traballadores, pois a deficiencia e o recorte en todos os aspectos, como empezando pola paga extra do 2012, o 4% da masa salarial no 2013-2014, que supoñemos que no 2015, porque non hai volta atrás. Todo o seu persoal e toda a administración en xeral está farta de modificacións nas súas estruturas, de recortes dos salarios, de privatizar tamén a función da xustiza, de facer dunha xustiza pública e gratuita unha xustiza de miseria, donde o que ten cartos é o único que pode acudir a ela. En definitiva, de manifestar a nosa contra as políticas privatizadoras neoliberais e déspotas que está aplicando o Partido Popular, tanto en Galiza como no Estado español. Neste caso en concreto, no sector da xustiza, un dos sectores tamén moi castigados e moi afectados por todos os recortes e todas as modificacións feitas dentro do que é a función.